China é consciente de que a cercanía dun proceso electoral en Estados Unidos é sinónimo de incremento das tensións bilaterais. De feito, a un ano vista das próximas eleccións presidenciais en Estados Unidos, a proposta dun grupo de senadores republicanos para impoñer aranceles punitivos ás importacións chinesas se Pequín non accede a apreciar o yuan, inda que ten poucas posibilidades de prosperar, pois indica que efectivamente estamos nos comezos dunha nova escalada neste sentido, non? É sabido que as autoridades chinesas fan o imposible por evitar a confrontación directa con Estados Unidos, non? A pesar de que efectivamente rexeitou a proposta de Obama de conformar un G2, o certo é que nos últimos tempos teñense multiplicado os canais de comunicación e de negociación tanto no ámbito estritamente bilateral como tamén para a xestión compartida de intereses comuns en escenarios e políticos de importancia significativa para ambos, pensemos en América Latina ou tamén en África. Non obstante, a pesar destes avances, o certo é que a desconfianza estratégica que é o verdadeiro núcleo da súa relación tamén parece medrar e vai gañando pouco a pouco enteiros de maneira clara, non? As raíces desta rivalidade teñen que ver fundamentalmente coas diferencias sistémicas e, por outra banda, tamén coa competencia pola influencia global, non? Mentres que na primeira perfectamente visible, non? Cando apreciamos as críticas que desde Estados Unidos se poden facer a China en razón aos seus déficits democráticos ou en materia de dereitos humanos, etc. Esta segunda está moito máis larvada, moito máis opacada, non? Non obstante, nos últimos tempos, ese desexo de Estados Unidos de voltar á rexión de Asia-Pacífico vai manifestando cada vez con máis nitidez esa desconfianza estratégica entre ambos actores, non? Nas últimas semanas, precisamente, teñense manifestado claros indicios neste sentido, tanto coa venda dun novo paquete de armas a Taiwán, diferenciando nese ámbito que son os progresos económicos na relación bilateral entre Pequín e Taipei do que atinxe estritamente o ámbito da seguridade, o ámbito das relacións políticas, como tamén a nova proposta dunha zona de libre comercio transpacífica que China recibiu con importantes reservas, como igualmente ese anuncio importante de instalación dunha nova base militar en Australia que presaxia pois o maior desplegue en materia de defensa na rexión desde a Segunda Guerra Mundial, non? Todo isto, evidentemente, induce en China unha sensación crecente de cerco por parte de Estados Unidos e aventura tensións importantes nas relacións bilaterais, a pesar de que, efectivamente, nos últimos tempos a presencia e a influencia de China en toda a rexión e, nomeadamente, no sudeste asiático, ten aumentado de forma moi importante, de forma moi significativa, pero, sobre todo no económico, pero non se ten traducido no ámbito político na xeración de mecanismos de confianza que de alguna maneira sexan o suficientemente fortes como para dificultar ese propósito de Estados Unidos de condicionar cada vez máis significativamente as políticas dos países da rexión. Neste sentido, obviamente, na medida en que os progresos en materia de confianza política na rexión teñen sido menores a diferencia dos avances que se teñen dado no ámbito económico, Washington pode tirar proveito desta realidade sen necesidade de acometer grandes esforzos.